O que estou facendo aquí é reivindicando que o Concello de Carballiño e os seus representantes respeten aos autores, aos artistas e a cultura en xeral a través de proporcionar a súa difusión e o seu respeto a aqueles que queiramos expoñer aquí e non teñamos que asumir todo o costo e o cargo de facer as labores que lle corresponde á institución como tal, non? Sino que pechen este edificio, esta sala, e xa non se fai nada, e entonces tampouco eu xa facería ninguna reivindicación ao respecto, porque non há lugar. Pero si hai unha sala e eu acabo lle de dar vida despois de máis dun ano pechada, con unhas condicións de millora que poden ser posibles, o que non ten sentido é que teña que caer todo sobre as miñas costas e os que de alguna maneira están obligados a facer esa función non se sintan obligados para nada.